compañeras. ¿Sí? Vamos a empezar. Buenos días. Sí, venga, buenos días a todas. Bueno, antes de nada, daros a todas una súper bienvenida aquí a este proceso, a lo que es la Marea Viva. Como muchas ya sabéis, en Marea Atlántica pocas cosas se dan por sentado. Y a diferencia de a lo mejor otros espacios, siempre estamos intentando repensar, intentando cómo mejorar, y además llevamos una andadura lo suficientemente extensa como para tener un recorrido sobre el que echar una vista atrás y también un futuro hacia el que tender. Entonces, es importante todo el trabajo que hemos estado haciendo en todas estas jornadas anteriores, en el que hemos bajado un poco al detalle, a ver cómo estábamos funcionando, a ver qué cosas estábamos asumiendo y de qué manera. Y esta jornada es un poco para integrar también a todas aquellas personas que están también apoyándonos, que están también, que forman parte de todo nuestro colectivo, pero que no hacen un seguimiento tan pormenorizado de todas las cosas que hemos estado trabajando hasta ahora. Es decir, estamos aquí todas los firmantes del manifiesto y todas aquellas personas que creemos en el proyecto Marea Atlántica y que queremos seguir apoyando y aportando. Vamos a intentar que la jornada de hoy sea, bueno, pues lo más abierta posible, en el sentido de que quedéis informadas de todo lo que hemos estado trabajando hasta aquí y cómo se participa en los siguientes pasos que van a tener lugar en todo este proceso de repensar. Vuestras palabras, vuestras opiniones también van a tener un lugar en esta jornada para que todas juntas básicamente compartamos un espacio que es el nuestro, la Marea Atlántica. Así que vamos a empezar primero por el compañero Mariano. Nos va a explicar un poco el reglamento de participación en la Marea Viva y un poco de la metodología. Así que le damos un fuerte aplauso y muchas gracias. Con ganas. Xa sabedes que cando saio aquí a falar normalmente para cousas super divertidas, entretidas, que nos divirten moito a todas. Bueno, pois seguimos igual. Serei o máis breve e indoloro que poda, vale? Vou vos explicar o que vai pasar no vindeiro mes e medio neste proceso de Marea Viva. Hai aquí unha presentación para facer a aterraxe un poquinho máis suave. A ver se imos rápido, porque ademais como comezamos tarde me pediron brevidade e isto xa se supón que é sabido. Non vos vou contar nada novo que non estea no regulamento que se aprobou a finais de outubro, aínda que hai algunha modificación e xa vos anuncio que se detectou esta mesma semana unha eiva que vai ser subsanada na vindeira rede. Pero se podemos darlle para adiante, empezamos. Comenzamos por o primeiro chanzo do proceso, que é a Marea Baixa, e nestes tres aspectos, que é quen pode participar e cando é, bueno, cando está sendo realmente, porque é hoxe. Entón, é un acto aberto, aquí pode estar calquera persoa, porque están convidadas as persoas activas na Marea Atlántica, están convidadas as asinantes do manifesto da Marea Atlántica, pero tamén están abertas ao público. Tamén é un espazo informativo porque xa sabedes que levamos unhas semanas, bueno, varias semanas, facendo un traballo previo para debater sobre os textos que imos modificar e os novos que imos implementar, e queremos trasladar ao grupo mareante máis amplo estas cousas que queremos, sobre as que estivemos a falar, para que tamén logo a xente que se decida a formar un equipo redactor poda ter tamén feedback da organización e saber o que está pensando a xente, o que está na Marea Atlántica, o que está no grupo. En terceiro lugar, un espazo de debate, imos volcar o resumo de todos eses traballos e tamén para seguir abrindo a chegas e a participación das persoas que estades aquí.
Vale. Quen pode participar? En concreto, está previsto que en caso de que estivésemos petando aquí e houvese 1500 persoas, hai un orde de prelación no artigo 1.3 do regulamento que implica que as persoas activas entrarían primeiro, logo as inscritas e logo o público en xeral, pero penso que non estamos tendo ese problema, desgraciadamente. E hoxe, unha cousa que non estaba no regulamento original é a temporalización. En principio estaba pensado facelo hoxe en unha xornada de mañá e tarde, pero por cuestións de coidarnos un pouco, decidimos facer hoxe unha xornada de mañá e o martes unha xornada de tarde. Separalo un pouco para non hipotecarvos a todas e a todos un día completo, vale? Se revela. Saltamos algo. Ben, iso xa vos lo explicamos. De que imos falar de todo o que pasou na fase previa e de todo o que vai pasar a temporalización de todo este proceso. Comezamos logo dalle seguinte xa, que empezamos co que vai pasar xa. Fases e prazos. Mañá están citados xa, se sodes persoas activas na Marea, recibistes un correo o venres que nos enviou a mesa de arbitraxe a todas e a todos para convocar as persoas voluntarias para a redacción dos formularios marco. Esa é a primeira fase. A segunda fase será a fase de propostas e emendas e logo vos vou facer un mapa concreto dos prazos, só con prazos, para que teñades claro cando empeza e cando acaban as cousas, non? Para ter unha imaxe moito máis esquemática. Que son os formularios marcos? Os formularios marcos son documentos sobre os que imos traballar logo os grupos redactores, ou van traballar logo os grupos redactores. Non son documentos de contido, son documentos de forma. Isto é, son preguntas, non respostas. É a mesma metodoloxía que utilizamos na primeira Marea Viva, é a mesma metodoloxía que se utilizou, por exemplo, hai 2 anos para a creación de Marea en Vigo. Ti fas preguntas e os grupos redactores responden. Por que se fai así? Porque iso posibilita logo unha transacción moito máis doada e un código común que os grupos redactores utilizan entre sí para poder consensuar propostas. É simplemente unha cuestión estrutural, pero estades todas e todos convidados a participar. Por eso, quen os fai, pois, quen quera apuntarse. A invitación da Marea, por parte da mesa de arbitraxe, foi para quedar mañá ás 12:30 aquí. Está enviado por correo, pero eu vos lo repito. E cando teñen que estar os formularios marco publicados? O día 22 de decembro ás 11:59 da noite, como máximo. Todos os prazos son ás 11:59 da noite porque a conciliación ten un límite e quixemos complicarle a vida a mesa de arbitraxe polo Nadal, non? Eu pediría logo a xente que vaya participando na Marea Viva, grupos redactores, todo isto, que non esperen as 23:58 porque logo hai que traballar sobre eses documentos e esta xente ten unha vida tamén. Propostas e emendas, é a seguinte fase. Aquí sí que xa empezamos a traballar sobre contidos, vale? Que son, por exemplo, na proposta de estrutura, pois que hai que facer? Explicar cal é a túa proposta, que órganos vai haber, como se van relacionar entre sí, como van xerar a normativa interna da Marea Atlántica, bueno, o que pregunten os formularios, basicamente. Nos formularios pode haber un contido esencial. O sea, pode haber contido esencial e pode haber un contido accesorio. O contido accesorio non é necesario respostar, o contido esencial, sí. Esos son as propostas. As emendas. As emendas son aquelas correccións ou aquelas modificacións que queramos facer sobre documentos xa existentes. Entón, temos propostas para os novos documentos, que nomeadamente son estrutura, por un lado, e por outro lado, a metodoloxía de programa. E as emendas dos xa existentes, metodoloxía de primarias, código ético, forma de goberno. Os grupos redactores. Non sei se teño... Dalle seguinte xa.
Non, dalle para atrás, entonces. Os grupos redactores. Quen pode compoñer un grupo redactor? As grupos redactores os compoñen as persoas activas na Marea Atlántica, isto é, as persoas que teñen dereito a vir á rede, e os grupos redactores teñen que estar compostos canto menos de 15 persoas de 3 mareas ou grupos de traballo distintos. Iso para que se fai? Se fai para que non teñamos decenas ou centenares de propostas de francotiradores, quer dicir, que teñamos propostas consensuadas con un mínimo aceptable de xente, que sexan propostas meditadas e propostas serias. Logo vos falo de que prazos hai para ofrecer todas estas propostas. Que máis? Hai límites para os grupos redactores, que son estes que vos decía, e outro máis de contido. Isto é, un grupo redactor só pode facer unha proposta por tema, e un grupo redactor só pode facer unha emenda por artigo dos documentos aprobados, como é lógico. Pero isto non influe só nos grupos redactores, senón nas persoas que os forman tamén. Isto é, unha persoa non pode estar a priori asinando dos documentos de dos grupos redactores distintos entre sí. É unha cuestión de pura lógica, non? A seguinte. Aquí temos todos os prazos. Primeiro, os formularios teñen que estar publicados o día 23 pola mañá, digamos. O prazo para facer propostas e emendas ábrese o día de noite, o sea, o día de noite boa, supoño que non se poñerán os grupos redactores a redactar nese preciso momento, pero remata o 14 de xaneiro ás 12 da noite. Eso abre un período de subsanacións, eses documentos mándase á mesa de arbitraxe, a mesa de arbitraxe estima que se axustan ao regulamento, nomeadamente isto que vos comentaba antes do contido esencial, que o contido esencial que piden para que os equipos redactores den resposta están neses documentos, e se abre ese prazo de subsanacións ata o día 18 ás 12 horas. Unha vez pechado o período de subsanación, se abre o período de transaccións, que é ata o día 24 de xaneiro, e o día 25 se farán públicas as propostas definitivas, para que sexan de coñecemento público. Tamén hai que dicir que no período de transaccións, aparte de estar interactuando entre sí os grupos redactores intentando chegar a consensos, tamén se expoñerán públicamente as propostas iniciais para que as asinantes do manifesto podan achegar as súas propostas ou facer comentarios sobre as propostas que haxa. E todo isto remata a Marea Alta. E que vos vou contar da Marea Alta, cando é, que vai pasar e quen pode votar na Marea Alta. Está programada para os días 27 e 28 de xaneiro. Igual son 26, 27 e 28, igual son o 27 ou igual é o 28, pero xa sabemos que nos propoñemos, pero logo os medios materiais dispoñen. Que vais pasar? Se van defender tanto as emendas como as propostas e vanse votar. E imos ao tema da votación. Quen pode votar? Poden votar as persoas que teñan asinado o manifesto da Marea Atlántica antes do día 16 de novembro, ou seja, que o censo está pechado do día 26 de novembro, ás 12 da noite. Logo, as condicións, non hai un réxime específico de como acreditar a personalidade para votar e todo isto, pero si temos unha normativa supletoria que foi a das primarias, pero todo isto corresponde aplicalo ao seguinte órgano, que é a mesa de arbitraxe, que é a que garante o proceso. Vos podedes poñer en contacto coa mesa de arbitraxe en calquera momento nese correo electrónico. E a mesa de arbitraxe a compoñen Manuel Moledo, Eva García Amador, aquí presente, Pepa Rivera, que tamén está, Lola Ponte, que tamén está, Carmela Diz, que tamén está, Antonio Vázquez, que non está, e Luis Fero, que tamén está. Se tendes algunha dúbida, podedes falar con eles, que está esa... perdón. Javier, que dices? Luis. Vale, sorry, culpa miña. E agora, eu por min rematei, podedes disparar cando querades. Eu teño unha dúda, que non sei se aclararse ou non entendí.
no tengo las propuestas, necesítase 15 persoas que avalen esa proposta. Correcto. De 3 mareas diferentes. Sí. Pero esas personas y esas 3 mareas diferentes a su vez poden debatir outras propostas, ¿no? O unha persona que avale esa proposta xa non pode avalar outra. Claro, unha persoa que forma parte dun grupo redactor non pode formar parte do outro grupo redactor. Avalistas. As avalistas non se considera a figura de avalista, o sea, non existe a figura de avalista. As persoas que asinan as propostas se consideran parte do grupo redactor. Digamos que non concebimos esa figura de unha persoa que asina pero non participa, non? Preferimos que se participe. En principio é incompatible. Se ti sostés unha proposta, apoias unha proposta. Logo tamén é certo que sí que hai unha fase de transaccións entre propostas. De forma que podes comunicarte e intentar chegar a acordos coas outras partes. Pero como asinar inicialmente só se pode asinar unha proposta ou só unha emenda por cada persoa, a cada artigo ou a cada documento. Pero a temática hai un estima. Se eu propoño, por exemplo, unha proposta dunha materia, dunha marea en concreto, por exemplo, unha proposta, e a defendo. Non podo hacer unha proposta na marea de mobilidade, que tamén estou? A ver, as propostas son a documentos completos, vale? Se ti faz unha proposta a organización interna, non é lóxico que presentes unha proposta a outra cousa. Logo, un tema diferente é que ti esteas un grupo redactor para facer unha emenda a un artículo X, pero non que esteas para facer unha emenda a un artículo Y. Non sei se quedou claro. A ver, as emendas aos artigos existentes van seguindo o procedimento habitual de emendas de calquera organización. Vai por artigos, este artigo non me gusta, quero cambiar, e cada persoa pode facer unha emenda a un artigo. Estás falando de emendas, eu estou falando de propostas. Claro, nas propostas, as propostas son un documento completo. Claro. É un pouco extraño que ti teñas unha proposta, un documento concreto e asines dúas distintas. Porque quere dicir, me gusta o modelo de estrutura A, o modelo de estrutura B e o modelo de estrutura C. É un documento sobre a completo. mesma proposta, que haya dos diferentes sensibilidades sobre a mesma proposta. Claro, pero ti, a ver, ti podes formar parte do grupo redactor A, digamos, para unha proposta e do grupo redactor Z para outra proposta. Eso non hai problema. Simplemente, digamos, que o único límite é que cada persoa só pode asinar unha proposta ou facer unha emenda, cada persoa. Vale? Non pode asignar outra proposta. Pero unha proposta en cada área. Claro, É decir, que podes facer unha proposta Vale, unha área non. Sí. Para cada área ou para cada emenda. A cuestión é que non te podes autoenmendar cando fas unha proposta. Quero dicir, non podes estar en misa repicando, digamos. Sí, está. Hay una mano levantada por ahí. Aparte de ese mínimo de 3 mareas, luego se puede añadir quien queira, ¿no? O sea, puede participar. É un mínimo, 15 persoas de 3 grupos ou mareas, mínimo. Pero luego pueden asinantes. Se son 50 persoas de 7 grupos ou mareas, ningún problema. Unha cousa que vos quería dicir, que non quero que se me pase, porque además estaba previsto dicilo. As emendas, nomeadamente para o Código Ético, non entra en vigor automáticamente. Hai que ter en conta que o Código Ético da Marea Atlántica está aprobado para toda a legislatura. Co cal, as emendas que se fagan ao Código Ético nesta Marea Viva entrarían en vigor, en todo caso, para a seguinte legislatura. Non nista, porque ese documento está blindado. Evidentemente, temos un compromiso ca ciudadanía e iso non se vai cambiar. Mira, eu creo que parte da confusión... ¿Puedes levantar un poquito la voz? Creo que a parte da confusión pode vir de que en ningún momento, ou eu non o vexo polo menos recollido, se explicita ou se define que é unha proposta e que é unha emenda. Certo, sí. Eu me acabo de desayunar agora con isto de que a proposta é un documento concreto. Sería bom o mellor recollelo
non sei se como unha nota ou Sí. algo por estilo. Sí, o xoves, o sea, agradezo que se faga, se pode incorporar, porque o xoves atopamos unha eiva no regulamento e o xoves se vai facer esa emenda, se pode introducir isto que ti dis, penso que sería bo. Xa vos informo da emenda que se vai facer. No período de votación, no apartado de votación da Marea Alta, se fala de como se votan as propostas, pero non de como se votan as emendas. Que se votan de xeito distinto, porque evidentemente xa existe algo anterior, algo preexistente. E non é o mesmo modificar algo que preexiste que construir algo dende cero, non? Por exemplo, hai unha cousa que é definitoria, que no caso de que haxe unha proposta única, tanto na estrutura da Marea Atlántica como na metodoloxía de programa, se só hai unha proposta, é a proposta que se aproba sen necesidade de votala. Cousa que non pode pasar no caso das emendas, porque xa existe algo, e en todo caso, as persoas que queren que as cousas sigan igual e que non se aprobe unha emenda, tamén teñen dereito a expresalo, non? Entón, falta esa segunda parte do párrafo que se vai introducir o vindeiro xoves para ter unhas garantías democráticas decentes, digamos. Sí. Sí, que xa falamos sobre iso, pero estaría ben que recordes os documentos que se van a enmendar e os documentos que se van a presentar por vosotros. Vale. Bueno, os documentos emendables son o de código ético, forma de goberno, metodoloxía e metodoloxía de primarias, que son os 3 documentos que saíron da primeira Marea Viva. E os 2 documentos novos que se crean nesta Marea Viva son a estrutura da Marea Atlántica, que agora temos unha estrutura de aluvión, pero que non se aprobou no máximo órgano da Marea Atlántica, que é a Marea Viva. E, por outro lado, a metodoloxía de programa, que como nos propoñemos facer un programa de cara a 2019, agora que nos queda tempo para correr. Según eso, entendo que non se podería facer... perdón. Según eso entendo que non se podería facer unha proposta nova a código ético porque se aprobada. Argumento. O código... Sí. Entendes mal. Vale, perfecto. Porque, claro, o sea, porque eso se chama emenda a totalidade, é unha emenda, que se tramitaría igual que unha emenda. Perfecto. ¿Alguna cosa más? Sí, Non había o documento político, o sea, primeiro que se aprobou a ver, esta feira, compañeras, non entra en necesitamos que no proposta. haya murmullo, ¿vale? Eso, en principio, non é... O sea, a ver, as cousas que veñen a propostas a Marea Viva foron as que se aprobaron na rede, e de feito había un epígrafe que dicía que calquera que se incorporase antes do 1 de outubro. Non se incorporou outro, non existía. Claro, ese documento do que ti falas, igual que todos os outros documentos que saíron da fase previa, o que fan é informar este proceso. Quero dicir, é unha das cousas que terá en conta a mesa de arbitraxe. É algo que eu penso que sería bo que tiveran en conta todos e cada un dos grupos redactores que queran redactar algo. Por qué? Porque son documentos aprobados en rede. Quero dicir, eses documentos xa teñen a vixencia que teñen as normas habituais que se aproban en rede da Marea Atlántica. Xa están aí. O que pasa que ninguén, bueno, non foi posible propoñelos para introducirlos aquí. Por unha cuestión de tempo, quero dicir, ese documento creouse despois de que se aprobara o regulamento e se definiran os contidos que viñen a Marea Viva. Non sei se antes pero por informar a xente de onde pode encontrar os documentos a enmendar, código ético tal, está na página web, non? Están na página web e logo para as persoas activas están tamén no repositorio habitual, no Drive. De todos os xeitos, seguramente sería bo, o sea, pedirle a... Xa empezamos a pedir, que podemos pedir a mesa de arbitraxe que nos los envíe logo. Sí. Entonces, se eu quero facer un grupo quere facer unha proposta concreta con un anexo a algo xa existente, teño que facer unha emenda a totalidade? Non. É unha emenda parcial. É o que se chama unha emenda de adición. As emendas poden ser de 3 tipos: de supresión, de adición e de modificación.
No teu caso sería unha de adición. Quero engadir isto. Sí, pero para engadir isto, estou entendendo máis seguramente, que tiña que estar presentado nunha rede. Non. Vale, Ven aquí. Sigue o procedimento ordinario de todos os demais. Sí, vamos a ver, ti falaches de que eses formularios que se van a facer por os grupos redactores, bueno, por estes que se van a xuntar mañá, teñen que, hai dúas partes, o contido esencial e un contido accesorio. Sí. O contido esencial falabas de que teñen que ter en conta os documentos aprobados pola Marea Atlántica. Falábamos antes deses documentos que foron aprobados nas redes. Sí. Sería bo definir cales son, non? Entre eles está o de obxectivos, que xa se aprobou nunha rede, pero en concreto, para ter en conta cales son eses esenciais, non? Pareceme que sería o mellor. Bueno, está o manifesto da Marea Atlántica, que o que non imos, o único que en principio non imos tocar neste proceso. Está o documento do que falaba Alfonso, que se falou en rede, e logo tamén haberá que ter en consideración o resto de documentos que emanan da fase previa, dos que van a falar a continuación miña os compañeiros. E logo, polo xeral, toda a normativa que temos vixente na Marea Atlántica, que hai que recoñecer que é pequena, quero dicir, escueta, que non é un corsé precisamente moi restrictivo para facer propostas. En calquera caso, cando se faga unha proposta, se na fase de subsanación a mesa de arbitraxe require dun grupo redactor que subsane algo, esa petición vai xustificada, quero dicir, esa petición dirá por que se estima que é incorrecta esa proposta e irá referenciada neses documentos. Eu non sei se é pertinente, eu non estuve o martes, non pude vir, pero cando me asomei para recordar os documentos que se dialogaron o martes, na página pública da Marea, en relación co código ético, hai dous documentos que non son iguales. Un documento totalmente seguido onde se fala da responsabilidade ética que vai ter o goberno da Marea, e despois outro en plan de preguntas e respostas, diríamos, non? Isto é unha suxerencia para a xente que mañán veña, é dicir, se pode bucear e sacar cousas de uno e de outro, non son iguales, o sea, no referente, no documento de preguntas e respostas, non se recollen todas as cousas que está no ideario ético da Marea, en concreto o tema de conciliación e outros máis. A mí chamou a atención porque é o único caso onde non hai unha superposición na página pública. Sí, porque hai un tema de comunicación. Cando se colgou unha... Eso igual, bueno, como tamén estou en comunicación, contesto. No seu momento, para explicar na fase de campaña o que era o código ético, se fixo este de preguntas e respostas. A ver, para este traballo que estamos nos facendo, eu diría que hai que traballar co outro. Porque o que se ofreceu a ciudadanía. Claro, hai que traballar co texto completo, que tamén está ao vosso dispor, pero vamos, ese texto completo que é exixente, pero que ademais é, digamos, xurídicamente máis ortodoxo, non? Porque as cousas claras van moito mellor. No sé si hay alguien que haga alguna pregunta más. De todas formas entiendo, si lo explicaste ahí antes, que podéis a lo mejor en casa repensar y pues con alguna otra cuestión. Se pueden enviar cuestiones, ¿no?, de metodología de cómo hacer a la mesa de arbitraje. Para cuestións de proceso, eu diría a este correo, xa cuestións de logística e de outro tipo, ao grupo de Marea Viva, que aínda que agora xa dá un paso atrás, porque hai un órgano superior que o que dirixe e garante o proceso, que a mesa de arbitraxe, o grupo de Marea Viva sigue para cuestións instrumentais seguirá ao vosso dispor. O correo é? arbitraxe@mareatlántica.org mareaviva@mareatlántica.org. Bueno, pues creo que Mariano lo ha explicado muy bien y se merece un fuerte aplauso.
exponer y explicar es el documento de objetivos, ¿sí? Natalia. Vale, pois eu vos vou a contar, a resumir rapidamente o contido do documento político que se aprobou na rede o 16 de novembro, que tamén igual o podemos volver a reenviar o documento completo, porque vou a facer un resumo rápido. E aí o que fixemos foi apostar pola vía institucional co obxectivo de gañar as eleccións municipais en 2019, afianzando o cambio político que xa iniciamos na cidade. Tamén acordamos seguir traballando e afondando noutros xeitos de facer política, coas ferramentas de innovación que estamos implementando e tamén renovándoas e estendéndoas. Por outro lado, a nosa configuración como organización municipalista de adscripción individual, aberta a participación da cidadanía, tampouco está en dúbida, mantemos esa tese. E agora o que se trata é de ampliar tamén a nosa base social. Por outro lado, seguimos afondando, como xa dixen antes, nas políticas realizadas ata agora, intentando dotalas tamén de continuidade, de que sexan estructurais e tamén de espallalas pola sociedade, intentando gobernar para transformar, é dicir, que a Marea Atlántica non sexa un fin en sí mismo, sino que o fin sexa a transformación da cidade. Apostamos pola proximidade no traballo político que estamos facendo, pero sin olvidarnos tamén de que temos que estar dentro dunha estructura territorial distinta, que logo falarei sobre ela, pero apostamos pola proximidade na acción política. E tamén apostamos pola cidade como un núcleo de convivencia. En canto a 2019, se trata de facer tamén un esforzo a nivel territorial metropolitano, afianzamos esa idea, estreitando a colaboración con candidaturas de confluencia que están activas na comarca da Coruña. Hai unha aposta decidida pola área metropolitana e pola configuración dun suxeito político nacional. Aí falamos dun espacio de confluencia con mecanismos de transparencia, rendemento de contas, feminizando a estrutura política e con un liderado colectivo. Este foi o modelo que se defendeu nas Mareas en Común e tamén na Asamblea Constituinte de Vigo. Continuamos, eso a nivel nacional. A nivel estatal falamos tamén de continuar traballando coa rede de cidades rebeldes, mantendo unha fronte unida frente aos ataques que estamos tendo á autonomía local. E tamén a nivel internacional falamos de expandirnos e seguir mantendo esas relacións con outras estruturas municipalistas que existen en toda Europa e en outros lugares do mundo. Vale, en canto aos obxectivos específicos do que sería o período 2017-2019, a nivel territorios, entendemos que temos que abordar os retos políticos a nivel local, a nivel metropolitano, autonómico, estatal e internacional, como comentaba antes. E nos fixemos 4 preguntas. Que tipo de organización queremos? Para que a queremos? Con quen? E como? Vos resumo rapidamente as conclusións ás que se chegou e o que contén o documento aprobado. Por un lado, queremos unha organización viva, transparente, aberta, líquida, en constante formación e adaptación aos contextos nos que vivimos, entendendo esos contextos que son todos os planos territoriais que falábamos antes. Necesitamos unha organización descentralizada que traballe nos barrios e que traballe coa veciñanza, da baixo a arriba, pero tamén entendendo que todos estes problemas concretos e locais están dentro dunha axenda moito máis ampla e que ten un carácter moitas veces metropolitano, nacional, estatal e internacional. É dicir, intentando facer pedagogía política do que son os grandes temas que están na axenda do municipalismo. Intentaremos traballar, polo tanto, conxuntamente os ámbitos temáticos e os ámbitos territoriais, o sea, as dúas cousas en paralelo. A organización falouse de que houbera portavocías diversas, colectivas e rotatorias. Unha organización que participe activamente tamén noutras plataformas cidadás que xa existen na cidade, participando activamente nelas e intentando transversalizar saberes e coñecimento.
Falamos tamén de ser realistas e de con todos estes obxectivos que temos intentar encaixalos coas forzas humanas que temos, é dicir, ser realistas no que vamos a plantexar como organización, que podamos cumplir. Cando entran persoas novas na organización, que é un grande reto que temos por diante, acompañalas, e aí é moi importante que construir unha estrutura que sexa transparente, que a información que temos sexa accesible e que as persoas, aparte de estar acompañadas, teñan a capacidade de entender como funciona a organización, como poden participar e onde poden encontrar toda a información precisa para poder participar activamente. Aí falamos tamén de intentar que houbera diferentes escalas e niveis de participación, entendendo que tanto as persoas que participan presencialmente como as que non, pois teñen que poder participar. Tecer alianzas naturais con persoas, organizacións, colectivos e espacios políticos cos que compartimos esa axenda a todos os niveis territoriais e, sobre todo, pois, diseñando, que falaba antes Mariano, un programa participativo coa xente dos barrios, con unha linguaxe accesible, falando como a xente e buscando a proximidade e os vínculos. E, máis ou menos, este é o contido do documento que lo podemos enviar completo. Vale, muchísimas gracias, Natalia. La siguiente parte que nos toca abordar, creo que es Miguel, no lo veo, ¿Has preparado, Miguel? No, pero bueno. Pues toca hablar de la parte de estructura. ¿Sí? Bueno, bo día a todos. Hola. Vou falar da parte de estructura. Creo que non o teño tan ben preparado como as persoas que interviron antes, ademais dormín pouco, así que, pois, eu que Vale, vou pintar rapidamente a estrutura que hai que está funcionando agora mesmo, ¿no? Coa que estamos funcionando, así moi sucintamente. Vamos a ver, temos, como sabedes, as mareas sectoriais, mareas barriais, con finalidades distintas, unhas agrupacións as sectoriais por asuntos, temas que interesan ás persoas que se xuntan nelas e outras asinadas ao territorio ou relacionadas, vinculadas ao territorio. E despois temos os grupos de traballo, bueno, mareas sectoriais, casi todas as persoas que estades aquí as coñecedes perfectamente, cales son, non? Marea da cultura, marea da educación, marea da mobilidade, marea LGTB, etc., etc. Mareas barriais non as hai funcionando en todos os barrios, creo que agora mesmo hai 6. En total, entre as temáticas dos sectoriais e as mareas barriais, creo que son 18 agora mesmo constituídas. E despois os grupos de traballo son o grupo de traballo de apertura, o de relato, o de mediación, o de comunicación e o de produción, que xunta as cuestións de logística, de economía e de cuestións legais. Os grupos de traballo son entendidos como, ou en principio eran, como os servizos xerais da organización, non? Necesidades que pode haber prácticamente en calquera organización de comunicación interna e externa, ferramentas telemáticas tamén no caso de comunicación, logística, de producción, o que dixen. Todas as persoas que están participando na Marea Atlántica, que son consideradas activas na Marea Atlántica e que, por tanto, teñen a totalidade dos dereitos políticos na Marea Atlántica, están traballando, están activas en algunha destas mareas ou en algún destes grupos de traballo. E, por tanto, constitúen a Asamblea da Marea Atlántica, a que chamamos rede, non?
son eso, as persoas que están activamente traballando dentro da Marea Atlántica. Logo, a maiores, como que mecanismos de coordinación interna temos, pois hai o chamado, bueno, tamén poderíamos falar do grupo de traballo municipal. Perdón? En coordinación é unha instancia de coordinación, non? Orgánicamente temos unha estrutura particular, entonces non é unha executiva ao uso en organizacións políticas, senón que persoas das mareas e dos grupos de traballo se xuntan semanalmente en coordinación para poñer en común as actividades que se están facendo, é dicir, facer o seguimento do día a día e atender as cuestións que non son estratégicas da Marea Atlántica, que son de rutinas diarias, necesidades inmediatas, e responder a elas. As cuestións estratégicas non as pode atender esta instancia de coordinación, senón que deben ser tratadas na Asamblea da Rede, que se xunta quincenalmente ou polo menos unha vez ao mes normalmente. Entonces, isto é unha instancia de coordinación, neste momento non é unha executiva. Outra instancia de coordinación que funcionou ou empezou a funcionar durante un tempo foi o grupo de traballo de mareas, non? Unha estrutura particular na que cada marea enviaba, xa non lembro se era unha persoa ou dúas persoas, creo que eran dúas persoas, só as mareas, non os grupos de traballo creo que podían asistir, pero estaba entendido para que as mareas se comunicaran entre sí, estuveran ao tanto do que facían unhas e outras e poderan desenvolver traballos en común. Este grupo de traballo de mareas pois non funcionou, deixou de xuntarse e non está funcionando, por tanto, como outro das instancias de coordinación da Marea Atlántica. Bueno, por non entrar en máis detalles, creo que basicamente a estrutura que está hoxe funcionando na Marea Atlántica. Esta estrutura foi a primeira formalización da estrutura se produxo creo que foi en agosto do 2014. A Marea Atlántica empezou a funcionar pois como en maio, xuño, xullo de 2014, empezou a configurarse nunha rede que creo que foi a primeira rede en agosto do 2014. Se aprobou o primeiro deseño de estrutura da Marea Atlántica. Ese deseño foi modificado, pois creo que foi en febreiro, ou xaneiro-febreiro, creo que febreiro do 2015, e dende entón, pois creo que non houve ningunha outra modificación formal relevante, se cada houve algunha aprobación en rede, pero creo que non houve máis que eses dous momentos de configuración formal da estrutura da Marea Atlántica. Non foi aprobada, non foi unha das partes que fora decidida na Marea Viva anterior, na única que houve, na do 2014-2015. Nese momento estaba o horizonte inmediato era as eleccións de maio do 2015, entonces era o momento de fraguar a confluencia, deseñar os outros documentos, non? O de forma de goberno, modelo de primarias e código ético. E a estrutura realmente era unha estrutura que atendía a principalmente a un momento electoral, non? As necesidades electorais, de campaña, de dar lugar a un programa e a que temos dende entón. Entón, nesta Marea Viva, pois, polo traballo que viñemos facendo estas semanas pasadas, pois parece que a información que se sacou da
da enquisa feita, pois que esa estrutura debe ser modificada, xa veremos de que maneira, e debe ser parte das reflexións e aprobacións desta segunda Marea Viva. Entón, esta é unha estrutura, bueno, pois non é unha estrutura moi convencional en organizacións políticas, é unha estrutura bastante líquida, con unha mobilidade interna moi grande, foi deseñada voluntariamente así, e tamén buscando unha coordinación, un traballo voluntario dedicado das persoas e unhas instancias de coordinación máis que unha xerarquización interna de competencias. E probablemente podemos dicir que cumpriu a súa función durante o tempo que, pois claramente, hasta as eleccións, e a partir das eleccións pois todos fomos vendo que esta estrutura daba lugar o sea, tiña eivas, porque pois as mareas empezaron a decaer no seu funcionamento, é dicir, hai unha serie de cuestións que fan que esta estrutura funcionara no momento de lanzamento inicial da Marea Atlántica e que agora, polo que parece, hai correccións que facer. Da información, bueno, nestas semanas previas houve dúas reunións, dúas xornadas de traballo sobre a estrutura. Na primeira delas se reflexionou colectivamente sobre que partes, o sea, que cousas estaban funcionando ben, que cousas estaban funcionando mal, e na segunda se tratou de buscar reflexións máis orientadas a ver como debía, que pensaba a xente, que pensábamos de como debía ser un funcionamento mellorado desta estrutura, como debía ser unha estrutura mellorada. Vou falar agora da primeira xornada, non? De que cousas, entre a información da enquisa e a información da primeira xornada sobre a estrutura, que cousas se foron vendo que funcionaban ben e que funcionaban mal nesta estrutura. Seguramente me vou pasar de tempo, me parece. Non te preocupes. Xa me estou guiando. Vamos. Es importante que quede esta parte clara aquí. Vale. Entón, como visión xeral desta estrutura, bueno, non sei se tedes algunha pregunta respecto da estrutura, algunha dúbida ou algo así, pero é máis ou menos unha estrutura coñecida por todo o mundo, non? Como visión xeral do funcionamento desta